Dende este salón de peiteado na Rúa Estrada en Pontevedra, Josi Peralta axuda a persoas que pasan algúns dos peores momentos das súas vidas. Chegan ata ela mulleres enfermas de cancro que perderon o pelo polo tratamento de quimioterapia. Tras pasar polas súas mans, recuperan parte da súa imaxe anterior e todo de xeito gratuito. Tú le empiezas por aquí delante y cuando ya le termina aquí delante la cara le cambió. Hubo una chica esta Navidad, no la anterior, que le empecé por aquí delante y ella me felicitó, y ella se levantó de ahí, me abrazó y me felicitó. ¿Me entiendes? Porque ya estaba, ya tenía la autoestima, me dijo la palabra: "Me acaba de subir la autoestima". Conta que esta iniciativa comezou polo seu desexo de poñer o seu gran de area. O cancro golpeou con forza na súa familia, a última vez cando perdeu a súa irmá por esta dura enfermidade. En mi familia el cáncer no ha dado duro, entonces lo he vivido, ¿sabes? Entonces vivirlo como ayudar a otra persona como que me ayuda a mí misma también, ¿sabes? La última fue una hermana mía en 2020 que falleció. Pasaron polo seu salón clientas de dentro e de fora de Galicia. Mesmo ten enviado perrucas a outros puntos de España, como no caso dunha nena que contactou con ela dende León a través de Instagram. Y le mandé la peluquita y ella feliz. Ella estuvo más contenta con la peluquita porque aparte le mandé un teléfono que no tenía, porque me hablaba por Instagram y no tenía, la madre me dio, y le mandé un telefonito y ella más agradeció la peluca que el teléfono. No seu establecemento, Josi traballa da man das súas clientas para conseguir o resultado co que estean máis cómodas. Moitas das extensións ou perrucas fabrícanse con pelo doado por salóns de peiteado que colaboran con ela. Noutros casos, mesmo é cabelo da propia clienta que o corta antes de comezar co tratamento. Hace poquito le regalé una peluca a una chica de aquí de Pontevedra, porque le habían vendido una y no ¿sabe? Y no se encontraba. Y con esta se encontró. Porque no es pelo humano, le puede cambiar de color y la puede amordar. Con moitas delas, Josi segue a manter o contacto, porque nas 3 horas de media que dura a colocación dunhas extensións, entre ela e estas mulleres créase un vínculo que vai máis aló dunha relación perruqueira-clienta. No vienen para escuchar, no, vienen para que tú le escuches a ella, ¿sabes? Tú no le puedes decir a ti esto y esto, no, porque se le baja más la moral. Ellas vienen a que se le suba la autoestima, ¿sabes? El pelo lo que más nos hace sentir mejor. Un traballo duro pero gratificante, polo que Josi Peralta recorda que as súas redes sociais e as portas do seu local da Rúa Estrada están abertas ás mulleres que precisen do seu bo facer para acoller pulo no seu proceso fronte ao cancro.